Bueno, non só por cuestións de seguridade que este edificio ten un horario de saídas moi estricto, sino tamén por respeto aos traballadores e traballadoras da casa que fan un horario moi exhaustivo e que sempre que temos actividades como esta se estira como un chicle, non? Entón, pois, por respeto sobre todo a eles, temos que rematar. Eu, pois, creo que foi un placer, só perdín unha das sesións, en fin, por cuestións que non veña o caso. Creo que a xornada estivo moi ben, creo que a Carmen non lle vai quedar outro remedio que organizar un Pensar con Orgullo bis 3, e mentras a teñamos así na casa, pois tenemos que aproveitar, mentras este Celia, mentras este o equipo, a vantaxe da mobilidade de persoas que pasan polo Consello, que ten unha estrutura, bueno, cuns límites de presenza aquí bastante estritos, e que iso, pois, permite este tipo de cuestións, non? É dicir, aire novo, ideas novas e xeitos diferentes de facer as cousas. Me gustou moito ver que se pechaba o ciclo e que a reivindicación que facía Luís Puche da diversidade tiña algo que ver, o sea, nela ecoaba o que eu dixen pola mañán da necesidade de reivindicarmos a heteroxeneidade nos tempos que corren, non? Que me parece que esa ameaza da homoxeneidade disfrazada de protección, digamos, do grupo e da tribu, pois me parece un perigo. Me gustou moito tamén a reivindicación que fixo Beatriz, de que son fan hai moito tempo, das periferias, das marxes. Eu sempre son profesora de literatura e sempre digo que a renovación artística ven sempre das marxes e das periferias, a renovación das ideas, a renovación do pensamento e a renovación da sociedade ven doutras marxes, pero tamén. E nada máis que agradecervos porque estou convencida do valor performativo de xornadas como esta. E cedo a palabra ás miñas compañeiras e Nais da Criatura. Bueno, moitísimas grazas a quen falou desde a mesa, a quen estivo no público, falase ou non, porque creo que, bueno, que nos emocionamos e que aprendemos e que, polo tanto, se nos transformamos, pois tamén somos quen de ser esa correa de transformación necesaria, non, de cara á sociedade. Fago miñas tamén as palabras de Marina no sentido de que estamos no bando correcto, estamos no bando bo, estamos no bando gañador, desa revolución antropolóxica que precisamos e que precisa esta sociedade e que vou bueno, expresar coa frase do poeta Claudio Rodríguez Fer, amo ergo sum. Pois nada máis, teñamos aquí unha serie de puntos de conclusións, pero levamos 10 minutos roubados aos traballadores e traballadoras desta casa e creo que as mellores conclusións xa as puseron as compañeras da panadería e son, bueno, pues, todas as ideas que deixáchedes, os vídeos van a estar colgados para poder traballarlos nas aulas. E sí, moitísimas grazas, a verdade foi todo un placer pensar esta xornada dende a Comisión de Pensamento, que somos un grupo que estamos, bueno, pues aí traballando e ahora temos que asumir que o ano que ven, no mes de xuño, Pensar con Orgullo 2. E sí, a verdade é cando demos moitas voltas ao título, e sí que queríamos decir claramente que estamos orgullosas de pensar, orgullosas de pensar orgullo, orgullosas de pensar outras categorías, sobre todo de pensármonos colectivamente nun mundo onde solamente se valora o individual. Creemos que ese pouco o legado que queremos facer dende esta institución que ten pois unha trayectoria moi importante e a que, dende logo, lle agradecemos moitísimo que apostara por estas jornadas e que xa nos abra as portas a que podamos repetir ao ano próximo. Moitas grazas.